cuando queráis. Bueno, pues, ¿qué es lo que vais a decir en esta ceremonia de restitución? Bueno, en primer lugar voy a agradecer a amabilidade e hospitalidade que tuveron, que fixeron un esforzo que de agradecer. En segundo lugar, vou a disculpar, como pideu expresamente, non, a presencia da presidenta, ela lle facía moita ilusión estar aquí, saludarei en nome dela. Non? En terceiro lugar, pues, vou a explicar, hasta donde dé tempo, como foi o proceso. Non? En canto supemos, parece ser que foi 20 de marzo de 2020, ou seja, exactamente hai 3 anos, pois falamos ao presidente Maiseu e a primeira idea inmediata foi bueno, pois vamos a dar todas as facilidades. Por que? Por digamos, unha cuestión de restitución de xustiza, pero tamén por coherencia, non? Por ser, non se pode estar digamos, en un proceso de recuperación, de restitución de memoria histórica, e por outro lado, pois, que outros lugares, en outros países que queren facer esa restitución, pois, poñería trabas. O sea, era unha cuestión de principios, e bueno, parece ser que foi novedosa, foi absolutamente novedosa, porque sabemos, aquí nesta viaxe, pois, fomos, digamos, sabendo máis cousas que van a estar tendo bastantes problemas para que lle devolvan non os cadros que foron expoliados polos nazis, cadros ou outras obras de arte. E, bueno, cando lle din que sí, pues, bueno, danlle largas e poñen todas as trabas. A nosa decisión, pois, digo, por xustiza e por coherencia, foi dar todas as facilidades. E así o fixemos, non? Se tardou este tempo foi, bueno, por a incidencia da familia, non? Que recorreu, porque senón por a nosa parte isto estaría zanxado hai tempo, non? Están, como escoitastes e publicastes, non? Están moi emocionados, non? Moi conmocionados, moi, en fin, non xa a palabra, non? De que nunca coa, vamos, como fixemos en Pontevedra, que a restitución, bueno, creo que a recepción que nos fixeron antes, non? Vamos, ahora aquí, pues, creo que demostra que realmente é así, non? Entón, pues, moi orgullosos, ¿eh? Pues, creo que ninguén en Pontevedra ou na Diputación, en Museo, estaría tranquilo sabendo que temos uns cadros, non? Que foron un espolio, por lo tanto, vale, esa pena por perdelos, pois, digamos que está máis que compensada polo feito de ser pioneiros e de facer o que tiñamos que, o que entendemos que tiñamos que facer, como dixen, por a aplicación da, bueno, pois, do que defendemos, non, que creemos, o que estamos levando á práctica.